porque nada pasou en Galiza que non pasara os medios en Vigo. E eu penso que este acto é unha demostración máis desa capacidade de movilización pola defensa da dignidade que ten unha historia concreta en Vigo e que ten unha historia importante en Galiza. E que penso que este é un paso máis nesa historia. Entón, moitísimas gracias a todos por estar aquí, moitísimas gracias aos organizadores, aos que se teñen presentado, que seguro que teñen posto moito traballo, e a toda a xente que vai colaborando co que pode, co talento, a xente que vai colaborando cos argumentarios, co traballo, coa elaboración de propostas, etc. Bueno, penso que todos os que estamos aquí temos algo que ver con Podemos. Todos sentimos que estamos a formar parte dunha historia en marcha. Da algo que ainda que non se sabe moi ben que vai rematar, é algo que vai cambiar o noso país. E todos sentimos eso. É moi difícil ainda saber cal vai ser o sentido final desto que nos estamos a facer agora. Porque eu tamén teño aprendido neste proceso, nestes meses tan intensos, que ás veces o senso, o sentido original das cousas que se fan, non están nas cousas mesmas que antes están facendo, senón que o senso ven despois. Cando pasa o tempo, as cousas collen un sentido que non tiñan no principio. E seguramente este acto que estamos a facer agora, dentro duns meses, en función de como as cousas vai indo, vai ter un sentido ou vai ter outro. Eso ten moito que ver co traballo que todos nos poñamos para que coña un sentido ou outro. Por eso que penso que todos sentimos que formamos parte dunha historia viva. Dunha historia que estamos escribindo, que por primeira vez en moitos anos estamos recuperando a capacidade de escribir a historia, a nosa propia historia, e que a forza ou o sentido desta historia vai estar non só no que estamos a facer agora, mas tamén no que faremos nos próximos meses, nos próximos anos. A veces tamén non está de máis recordar que nos estamos aquí. Moita xente di, bueno, que Podemos naceu coa crise económica, que é un efecto da crise, que é un efecto do paro. Eu non estou tan segura de que eso sea así, non? Ainda que esta é a crise máis grave que recordamos as xeracións vivas, non é ninguén vivo agora mesmo que recorde unha crise, penso, entre os anos 40, non é unha crise como esta. Non hai ninguna garantía de que unha crise económica moi forte supón unha modificación das condicións políticas ou das condicións históricas na sociedade. De feito, no ano 2008, cando ven a grande crise financiera mundial, esa crise non ven acompañada directamente de unha crise política e social. En términos sociolóxicos, de análisis do proceso mesmo, a crise en términos políticos ou de legitimidade non arranca ata 2010. E non arranca ata 2010 porque hai un tempo en que a xente, en que estamos todos a padecer os efectos da crise, non temos consciencia ou temos unhas interpretacións, uns esquemas interpretativos desa realidade social que estamos a padecer, que non van a raíz do asunto ou que teñen esperanzas construídas sobre uns postulados ideolóxicos previos que son moi fortes e que non se van romper así como así. Por iso é que, ainda que a crise económica comenzou no 2008, a crise política, a crise de legitimidade, non chega hasta 2010-2011. Porque pasou un tempo hasta que as condicións, que non necesariamente van facelo, pero sí que o que aconteceu que así, modificaron as mentalidades e as formas de ver as cousas. E o que pasou en torno a 2010-2011, que ten ese primeiro estallido no 15M, o que pasou é que
algunos dos grandes consensos que se tiñan creados en términos ideológicos na transición, algúns deses grandes acordos ideolóxicos que atravesaron o que veu dende a morte de Franco e a fundación do todo o réxime político do 78, romperon. E a xente, mayoritariamente, ainda que os partidos políticos e os medios de comunicación non estaban a formular esas ideas, a xente, pouco a pouco, foi rompendo eses consensos. E hai tres consensos básicos que eu penso que é importante entender que foron protagonistas dende o punto de vista ideolóxico dos anos 80, dos anos 90 e dos primeiros anos do século XXI e que no ano 2010-2011 comezan a romperse. Que consensos son eses? O primeiro consenso é a idea, o ideoloxema, que din algúns, de que a Unión Europea é a garantía de desarrollo económico e da democracia. E que sempre que o país estea dentro do ámbito da Unión Europea, eso vai ter unha garantía de que aquí vai haber desarrollo económico e democracia. Bueno, ese acordo, ¿verdad? Esa idea que ninguén podía poñer en cuestión nos anos 80, esa idea que fai o pacto social do réxime do 78, o chegar esa crise de 2008, pouco a pouco, vendo o que fai a Unión Europea, a xente empezou a dicir, pero isto non. Isto vai ser que non é así. E, bueno, nos aquí en Galicia xa teñamos certa experiencia, non? De saber que o mellor isto non era así, non? Pero, ainda así, houve un pacto durante moitos anos, durante 35 anos, que non concebía a idea de democracia e de desarrollo económico que non fora asociada a Unión Europea. E iso a xente, ainda que non houbera ninguén nos medios de comunicación, ainda que non houbera ninguén nos partidos políticos dicindo, a xente por si mesma empezou a decir, pero isto non é. Isto non é. Houve un segundo acordo, que era un acordo implícito, que era un acordo común a moitas sociedades do noso entorno, que é o que os historiadores chaman o mito do progreso. O mito, e que é iso do mito do progreso? O mito do progreso, o que di é que vai pasando o tempo e conforme avanza o tempo, a xente vai vivindo mellor. Naturalmente, porque iso é unha cousa consustancial ao paso do tempo. Entón, durante moitos anos, isto xa é anterior, verdad? Ao réxime do 78, isto foi unha construción, basicamente, en España foi unha construción do franquismo, non? Que a idea de que o desarrollo é con natural, con sustancial o paso do tempo. Por tanto, cando vai pasando o tempo, sempre vai vivindo mellor. Naturalmente, non? Como pasan as estacións, como pasan os anos. Que pasou coa crise? Que pasou en 2010-2011? Que por primeira vez, ninguén estivo a decir, non? Moita xente na rúa e nas prazas empezou a decir, e que nos vamos vivir peor cos nosos pais. E que isto non é verdad. E que esta idea do progreso, do desarrollo, que vai vir co paso do tempo, aquí romper. Porque nós non temos expectativa ninguna de que as nosas condicións, nin materiais, nin culturais, nin ideolóxicas, vayan ser mellores que as das xeracións anteriores. E isto non tiña pasado en España dende hai 80 anos. Non tiña pasado. Isto é un cambio que tamén, outra vez, nin os partidos políticos, nin os portavoces, nin a xente, nin os medios de comunicación estaban a decir. Isto foi a xente. Foi dicir. Terceiro consenso ideoloxema transversal construído no réxime do 78, nacido da transición. O goberno é quen dirixe a política económica do país. Isto que é unha cousa, verdad? Ninguén discute. É o que se chama a naturalización, non? É cando a ideoloxía volvese verdadeiramente rebelde. Está ben que sea rebelde, non? Non vai cantar agora, porque estamos a ver de los chismes, iso non.
micrófono. Sí, a capela. Otra cosa que la gente pensó durante muchos años, durante 35 años, era que la política económica del país elegiría gobierno que era elegido democráticamente en cada vez. Y cuando aquí empezó a falarse de la troika, ¿verdad? Cuando aquí empezó a falarse que no se podía hacer nada, cuando Zapatero empezó a decir que no se podía hacer nada, que no se... No se escucha. Cambia el micrófono, cambia. Yo pienso que de ahí muchos aprendimos, pasó, que no es suficiente con la fuerza del Estado Unido. Que no es suficiente con el espacio movimentista para plantar cara al régimen. No es suficiente. No es suficiente porque el sistema tiene sus reglas. Y el sistema de los partidos políticos, el sistema político, no se juega en las ruas. Y ainda que las ruas y las plazas tengan mucho que decir, hay un espacio que se llama la autonomía de lo político. Ese espacio de autonomía de lo político puede ser perfectamente impermeable, como demostró su 20 de noviembre de 2011, a todo lo que sea pasado una cosa. Pero la gente, ¿verdad? Me marcho para acá. La gente... montó a marea verde, montó a marea blanca, ¿verdad? Las marchas de unidad, la gente no marchamos para acá. Seguimos ahí a defender, ¿verdad? A defender. Fuimos, poquillo a poco, construyendo algunos consensos. Que ahora mismo, ¿verdad? Que por lo menos hay un año y medio, dos años, ya sabemos que son mayoritarios en la sociedad. Esos consensos, claro, esos consensos no lo sabe ninguém, ¿verdad? No lo sabe ninguém, porque ninguém para encuestas ni nada, ni publica datos para que ninguém saiba nada. Cuando yo era adolescente, era muy rebelde, pero mi padre, aunque era muy conservador, me decía: él no te voy a preguntar nada, no te voy a preguntar nada, que igual me contestas. E facía ben. Agora mesmo, o CIS, o Centro de Investigación Sociológica, se está a facer exactamente eso. Non lle preguntar nada a ninguén, non vai a ser que a xente lle conteste. E leva 4 anos así. Non hai unha encuesta neste país de 4 anos que lle pregunte a xente por as cousas que realmente pensa ou por os problemas que realmente ten. De que pregunta o CIS? Pois se a xente vai comprar os centros comerciales, se vai poñer o árbol de Navidad, cosas así. Non estou, non é unha broma, é certo, é así. Então xa non hai un dato, en España xa non hai datos sociolóxicos, públicos, non privados, hai unha moeda deles. Pero públicos xa non, xa non queda ningún. Verdad? Porque xa todo foi privatizado, xa toda a información sociolóxica xa foi privatizada. E queda logo, pois, eso, de se vas poñer o Belén, ou non vas poñer o árbol de Navidad, ou cosas así. Pero nos, antes de empezar esto de Podemos, por un milagro que as veces pasan, conseguimos para facer unha encuesta. E fixemos unha encuesta en 2013. Non, xa non podemos facer máis, porque claro, xa non. Pero bueno, podemos facela e fixémosla co cuestionario que nos quixemos. Non, non tiñamos que... podemos preguntar todo o que quixemos. Entón vimos que, ainda que outra vez ninguén estaba a decirlo nos medios de comunicación, ninguén estaba a decirlo no ámbito institucional e nos partidos políticos, había uns consensos que xa eran propositivos. Había uns novos acordos, pero que non eran acordos do rollo da xente da esquerda ni da xente da dereita, non, que eran acordos do 80%, do 70%, que eran cousas que estaban moi por encima das clásicas líneas de división esquerda-dereita, nacionalismo español, nacionalismo periférico. Pois non, agora xa estaban a pasar unhas cousas que estaban por riba de todo iso, que eran transversais. Estaban a mudar, verdad, non solamente o sentido das posicións, que estaban a desbordar eses eixes de clasificación. Que estaban a decir: mira, é que o millor, eso da esquerda e da dereita xa non sirve para explicar o que está a pasar aquí. Porque hai moitísima xente que lle diz que isto da esquerda, que isto da... que se pode decir ou son de esquerdas ou son de dereitas, tal, pero hai algunhas cousiñas en que todo o mundo está de acordo. E foron unhas cousas que foron construindo pouco a pouco outra vez sen que ninguén a desixera.
Que cousas son esas? Bueno, hai moitas, non? Pero eu vou falar de algunhas delas que son algunhas das que están no fundamento de Podemos. Vou falar dunha delas, verdad, que cando digo isto é transversal, isto está por río de esquerda a dereita. Todos vos se ves ver que así é, non? A primeira cousa que vimos na encuesta que fizemos en 2013 é que moitísima xente, a maior parte da sociedade española, xa pensaba que a corrupción non era un problema persoal de persoas que se corrompen, senón que o problema da corrupción política era un problema de compatibilidade coa democracia. É que se hai corrupción, non pode haber democracia. Cando hai corrupción a este nivel, non pode haber democracia. E para estar de acordo con isto, non hai que ser nin de esquerda, nin de dereitas, nin nacionalista español, nin nacionalista periférico. Esta é unha cousa, verdad, que se foi facendo transversal. E con isto viña outro acordo. O acordo dicía, é que a xente que nos trouxe hasta aquí non nos pode sacar, porque non están capacitados, non están capacitados nin por todas as trampas que teñen e todo o que teñen feito, nin están capacitados porque non irán de parte deles a unha cuarta de incompetentes. Esto, ainda que ninguén estaba a dicir nos medios, a xente xa estaba de acordo. Os de esquerdas, outra vez, os de esquerdas, os de dereitas, os nacionalistas españoles e os nacionalistas periféricos. Logo nos din que nós non somos, que non somos de esquerda, de... non é iso. Cal foi o terceiro consenso transversal que nós descubrimos? Bueno, descubrimos, non é que descubríramos nada, O que pasa é que conseguimos cartos para facer encuesta. Calquera que tivera os cartos e fixera as preguntas, ia verlo igual. Pois como ninguén pregunta, pois non se podía ver. Unha conciencia moi grande de que o mellor seguir obedecendo as directrices da Troika non era o mellor para o país. E que a recuperación da democracia pasaba pola recuperación da soberanía. Da soberanía entendida como a capacidade para decidir sobre a propia economía. Non tanto o debate histórico neste país sobre a estrutura territorial, sobre... non era eso. A cousa era ter capacidade para decidir quen dirixe a estrutura económica do país e quen dirixe a política económica do país. Había unha pregunta, tiña moita... a verdade que tiña gracia, Que era, quen pensa vostede que está a dirixir a política económica do país? O goberno de España. Non me lembro ben, pero torno ao 15%. Angela Merkel, 25%. Fondo Monetario Internacional, 10%. A Troika, 25%. Todos menos o goberno, os outros que quedaban. Pero, que quere decir isto? Bueno, que quere decir que máis ou menos 80% da xente, a principios de 2013, dicía que non creía que fora o goberno español que non estaba dirigido a política económica do país. Isto é gravísimo. Pero logo, verdad? No, xa somos vellos, que levamos xa tempo facendo isto. Se nos vamos preguntar se a xente pensa que isto é mellor ou pensa que é peor, non vai a ser que o mellor pensen que é mellor, non? Que o dirixen dende Alemania. E sí, había un 40% de xente que pensaba que era mellor. O cual non tamén di, mi madriña, non? Como está o país? Non, como está o país que a xente vai pensando que a política económica vai ser dirixida dende fora e pensa que é mellor. Tremendo, non? Tremendo. Moitas cousas moi tristes, non? Nesa encuesta, un pouco para rirse, pero tamén un pouco para pensar, non? Un pouco para pensar. Por iso, porque todo iso é así. É que foi posible Podemos. Foi posible porque iso xa estaba aí. Pero que estivera aí non quer dicir que automáticamente tiña que nacer Podemos. Podemos, bueno, hai unha historiadora que se chama Thompson que fala do concepto da economía moral. O que quere decir Thompson con isto da economía moral non é que teñamos xente que ten moita moral
vive con que pouca economía. O que quere decir Thompson é que os grandes procesos de cambio histórico comenzan non tanto cando as condicións objetivas económicas son moi malas, sendo cando a xente ten moralmente a concepción de que esas condicións non son lexítimas, de que eso ten unha forma de injusticia, non? Ele está falando dos mercados do trigo en Inglaterra no século XVIII, tal, pero o rollo vale para todo. A xente dá un paso para cambiar as cousas, non cando todo vai moi mal, senón cando pensa que realmente as cousas poden ser de outra maneira e que non hai dereito a que sean así, que non é xusto que sean así. Por tanto, hai un sentido da economía moral, un sentido da organización moral, que é a que activa, perdón, esa rebelión contra o estado de cousas. Durante o ano 2012, durante o ano 2013, houve moitas iniciativas antes de Podemos que non saíron. Eu formo parte delas tamén. Algúnas, non de todas, non? Pero houve moitas. Había moita xente que viña do 15M dicindo: isto non pode ser, isto ten que ter unha saída, ten que ter unha saída, ten que ter unha saída. Eu no ano 2013 participei moito nunha delas. Eu cometi un error analítico, non? É que eu pensaba que non se podía facer sin dinheiro. Eu pensaba que para poñer en marcha un partido, unha organización tal, teñamos que ter un pouco de dinheiro para arrancar, senón era imposible. Estaba equivocado, non? A historia demostra que sí que se podía facer sin dinheiro. O que a historia tamén demostra, o criterio, é que podía se facer sin dinheiro, pero non sin capital. Porque cal foi o capital que puxo Podemos que non puxo ninguna das iniciativas anteriores? O capital mediático. O capital mediático. Durante un ano, Pablo tiña acumulado unha enorme cantidade de capital mediático que puxo a disposición da estrutura. Eu, como daquela non vi a tele, non sabía que Pablo era tan famoso. De feito, para mí foi unha sorpresa, logo, cando fixemos unha coisa, dixen, que fixeches, eu non sabía que ele era tan famoso. Eso quizá fixome minusvalorar as posibilidades de éxito da iniciativa, non? Que quero saber, a onde quero chegar? Bueno, quero chegar a que eu teño aprendido desta pequena viaxe, bueno, desta grande viaxe, pequena no tempo, pero moi intensa, verdad? Que é unha cousa que se chama autonomía do político. É que eu xa tiña que ter aprendido de antes, pero tardei uns anos en chegar a eso. Que quero decir coa autonomía de político? Quero decir que os movimentos sociales por si mesmos non se convierten en potencia de transformación política. Non hai un automatismo que fai que porque saques moita xente de rúa ou porque teñas unha grande capacidade de movilización social, as cousas van cambiar. Porque a autonomía do político o que está dicindo é: se queres modificar as condicións políticas, tens que xogar unha parte da túa partida neste campo. Se che gusta ben, se non che gusta, vai para casa. Ou para praza, ou para que queiras, non? Eso ten que ver, eu penso que neste viaxe, non son eu sozinho que non aprendeu eso. Penso que moitos miles de persoas neste país estamos aprendendo eso. Estamos aprendendo que para cambiar as cousas de verdad, non basta con ir a unha manifestación e máis a outra e máis a outra. Xa chegou, que deso xa chegou. Que agora o que vai tocar é isto, verdad? Que é isto que estamos facendo entre todos, que é un proceso de empoderamento popular. Pero empoderamento popular destiñado que ten como obxetivo o poder político. E porque eles o saben, verdad? E porque están así de rabiosos. Non? Porque, o sea, xa, este xa colleron a hebra. Ahora, porque antes non xa podías facer manifestacións que tens medio millón, un millón de cosas, me meten, ala, chao, marcha pa casa. Agora non, verdad? Agora non están a decir, ala, marcha pa casa. E xa son as 2:30 e ala, as 2:30 do domingo, acabou a manifestación, todos pa casa, pa unhas cañas, tal.
E o luns, pois ali, ali estamos todos outra vez. Non, agora non é así. Agora non hai ninguén tomando cañas. Agora hai un montón de xente preocupadísima porque está a ver que se lle acaba o chollo. E se lle acaba o chollo porque todos nós estamos aquí. Todos nós estamos aquí e hai outro montón de xente en Pontevedra, en Santiago, en Coruña, en Ourense, en Madrid, en Cádiz, en moitos sitios, entre moitos sitios hai un montón de xente como aquí dicindo vai se vos acabar o chollo. Bueno, non quero estenderme máis porque supoño que isto ten un formato de debate ou de preguntas, ou non sei moi ben, ou de, ou de que vos que irades. Pero si quero pechar isto recordando dende o punto de vista...